Que tal, saudos? A Policía Nacional investiga a aparición dun cadáver no porto de Ribeira. O corpo foi achado este martes amarrado cunha cadea a unha escaleira de baixada. Ampliamos de contado despois dos titulares. As obras de dinamización da carballeira de Caldas encaran a súa fase final. Este martes visitou os traballos o subdelegado do Goberno en Pontevedra. Abel Losada recordou que o proxecto se financia cun importe de 1,45 millóns de euros adxudicados polo Ministerio de Industria. Concluída a terceira fase das obras de saneamento no lugar do Conchido, na Pobra, a instalación da rede separativa de saneamento e pluviais dará servizo ás numerosas vivendas da zona e evitará a emisión de verteduras ao mar. Un veciño de Vilagarcía leva máis dun ano loitando para que o seu pai teña unhas condicións de vida dignas despois de sufrir unha neglixencia médica no Montecelo. As consecuencias foron tremendas: dano cerebral con deterioro cognitivo e tetraparesia. Agora a súa familia enfrontase a unha batalla co seguro o que reclaman 1,5 millón de euros. Autónomos de toda España deronse cita este martes en Vilagarcía no segundo Congreso Nacional de Relevo Xeracional. Trátase dun foro impulsado por UPTA no que axentes sociais, representantes institucionais e expertos puxeron sobre a mesa solucións ante o reto da remuda de emprego autónomo e a continuidade dos negocios. No Congreso abordáronse cuestións clave como a formación, a empregabilidade ou políticas públicas. E hoxe nas novas tamén coñeceremos os detalles da carreira pedestre de Outes. A proba organizada polo Concello en colaboración co Club de Atletismo de Outes terá lugar o 17 de maio, festividade das letras galegas. As inscricións xa están abertas e agardan a participación de máis de 400 persoas. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos coa aparición dun cadáver en Ribeira. Estámolo contando, a Policía Nacional investiga a aparición dun cadáver no porto de Ribeira. O corpo foi achado na mañá deste martes amarrado cunha cadea a unha escaleira de baixada. Polo momento non se descarta ningunha hipótese. Pasadas as 7 da mañá saltaban as alarmas. Un ribeirense que adoita pernoctar nunha embarcación amarrada no porto avistaba un cadáver parcialmente somerxido. Tras dar aviso aos servizos de emerxencia, ata o lugar desprazáronse varias patrullas da Policía Local e Nacional, Garda Civil, así como os bombeiros e Salvamento Marítimo, que participaron na recuperación do corpo. Este era o intre en que o sacaban da auga, tras cortar cunha cizalla a cadea coa que estaba amarrada unha escaleira. Nos vigilantes daqui da cofradía me chamaron sobre as 7 e pico da mañán, dicindo, que estaba a policía aquí, que había aparecido unha persona que estaba aquí enganchado nunha escaleira que estaba fallecido, ¿no? Que foi unha persona que estaba vivindo aquí un barco que está aquí parado aquí no muelle, e que ao saltar do barco, pois que o veu, foi o que dou a voz de alarma. Que estaba enganchado na escaleira, aí había unha cadena aí tamén, unha cadena, pero xa che digo, hasta que agora a policía, pois, con datos e mírase de como foi, non podemos dicir a ciencia certa como o que pasou, non? O falecido Amador Orellán, duns 40 anos de idade, era natural de Ribeira, aínda que levaba tempo residindo no municipio veciño do Porto do Son. Acabamos de chegar aquí o irmán do fallecido, e xa sabemos a identidade onde é, non? A persona esta. Pois nada, sabemos que non era socio da nosa cofradía, que non estaba indo a mar, e as circunstancias non as sabemos, acaban de levantar o cadáver ao juez, e claro, estamos esperando a noticia a ver de quen pode ser, non? A Policía Nacional mantén aberta a investigación para esclarecer as extrañas circunstancias en que se produciu a morte. Ata o momento non se descarta ningunha hipótese, aínda que os máis achegados creen que puido tratarse dun suicidio, posto que non era a primeira vez que tentaba acabar coa súa vida. Aínda así, haberá que agardar as conclusións da investigación para confirmar este extremo, ou se pola contra se tratou dunha morte violenta ou un posible axuste de contas. Son conjeturas todas, o que fala a xente, pero de momento esa persona que vai ao barco ben non o veu ningún día. Nos supoñemos que a tragedia que sucedeu esta noite, porque
Non, antes esa persona que baixa todos os días, sube a baixa, e non se veu, pois, bueno, todos son suposicións, non sabemos aínda nada. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Seguimos con máis novas, coincidindo coa conmemoración do Día Mundial da Atención Primaria. O Barbanza sumouse á convocatoria da mobilización de SOS Sanidade Pública para toda Galicia. Exixen máis medios e recursos para garantir unha asistencia de calidade en primaria, evitando así sobrecargar o sistema. A pesar da chuvia, foron moitas as persoas que quixeron secundar a protesta da Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza para denunciar a precaria situación da atención primaria na comarca. A falla de persoal, que xa se converteu nun problema estrutural na maior parte dos centros de saúde, súmase agora ao peche de algúns PACs pola mañá, como acontece no Porto do Son. Demandan tamén a apertura polas tardes das urxencias da Pobra e Rianxo, posto que son as únicas de toda Galicia que prestan servizo únicamente a partir das 10 da noite. Porto do Son, da zona do Barbanza, é o único centro que se ve afectado polo novo cambio de a desaparición da atención urxente os sábados pola mañán naqueles sitios que non hai PAC, que neste caso foi Porto do Son, que xa o sábado de Semana Santa non tuvo, non? A mitad da poboación ten que vir a Ribeira, hasta Basoñas ven a Ribeira e a outra mitad vai a Noia, non? En este momento en Pobra estamos coa reivindicación dese PAC a tempo completo. Recordar que Rianxo e Pobra son os dous únicos PACs de Galicia e os días laborales abren ás 10 da noite e non ás 3. Bueno, pois Porto do Son no seu momento estuvo durante meses sin pediatra, en estes momentos está o problema da atención aos sábados. Alertan dende a plataforma que a falla de recursos en primaria é a porta de entrada ao colapso dos hospitais e as urxencias, polo que inciden na necesidade de dotar de medios humanos e materiais os centros de saúde para evitar a sobrecarga do sistema. Queremos reivindicar esa necesidade de que a atención primaria como porta de entrada do sistema ten que estar ben dotada. A OMS recomenda un 25% do orzamento, estamos moi lonxe deso, que a atención primaria ten que, si funciona mal, vai a sobrecargar tanto as urxencias extrahospitalarias como hospitalarias, como as hospitalizacións e as consultas de hospital, porque os pacientes crónicos que non teñen un bo seguimento por o seu médico ou médica cabeceira van a acabar antes en urxencias hospitalizados, non? Ten que centrarse tamén na promoción da saúde para mellorar a promoción da saúde mellora os índices de hospitalización e de atención en urxencias e por eso creemos que a atención primaria se merece un orzamento propio e unha estructura de xerencia propia. No momento que o que demostrou a área integrada é que non é integrada, que o peixe grande se está comendo o peixe pequeno e o peixe grande é o hospital grande. Os que nos vemos desfavorecidos é a atención primaria e os hospitais comarcais. As obras de dinamización da Carballeira de Caldas encaran a súa fase final. Este martes visitou os traballos o subdelegado do Goberno en Pontevedra. Abel Losada recordou que o proxecto se financia cun importe de 1,45 millóns axudicados polo Ministerio de Industria. A restauración da Carballeira de Caldas, catalogada como ben de interese cultural, encara a súa fase final. Eu creo que é fundamental esta idea de rescatar e potenciar recursos turísticos propios e particulares de cada espacio. Por Caldas pasa tamén o Camiño de Santiago, un recurso turístico pois máis que publicitado, explotado, etc. E, polo tanto, isto enriquece especialmente pois o capital turístico do concello. Eu creo que unha aposta absolutamente intelixente. Ademais da restauración integral do Vic, o proxecto inclúe o deseño dunha experiencia turística atractiva, a monitorización intelixente da contorna, a apertura dun centro pro visitante, a mellora da sinaléctica e os accesos, a implantación da enerxía solar, un sistema de xestión integral e accións de comunicación e participación social.
Estáse vendo que está quedando todo dun xeito espectacular, vai volver a ser o Parque Xardín e Maila Carballeira de Caldas outro elemento turístico importante da nosa vila, outro referente da nosa vila dentro da comunidade autónoma, dentro do país. A intervención está a financiarse cunha achega de 1,45 millóns de euros do Ministerio de Industria e Turismo no marco do Programa de Mellora da Competitividade e Dinamización do Patrimonio Histórico con uso turístico. Así as cousas, dende o Concello sinalan que das melloras neste espazo gozarán tamén os caldenses. Por aquí pasan 150.000 peregrinos todos os anos que van desfrutar deste espacio, un espacio que ademais é desfrutado por todos os caldenses todos os días. É a zona que conecta os colexios e o Instituto do Pabellón co casco urbano, co cual todos os caldenses sabemos o que temos e tiñamos o que ter nas mellores condicións, que é o que estamos traballando e o que estamos conseguindo. Na provincia de Pontevedra tamén recibiu unha achega desta liña do Ministerio o Castelo de Soutomaior pertencente á Deputación. Neste caso acadou os 2,5 millóns de euros. E concluída a terceira fase das obras de saneamento no lugar do Conchido, na Pobra. A instalación da rede separativa de saneamento e pluviais dará servizo ás numerosas vivendas na zona e evitará a emisión de vertidos ao mar. O alcalde da Pobra, xunto coa concelleira de Obras, supervisaba esta mañá o resultado dos traballos de instalación da rede separativa de saneamento e pluviais no lugar do Conchido. Nesta terceira fase, que consisteu nunha mellora dos servicios básicos, das infraestructuras, e esta obra en concreto consistiu en poñer dúas redes separativas de pluviais e saneamentos, porque soamente existía unha, non? E ademais, para os veciños con cada pozo cos seus pozos e todo o que conleva, con dous obxectivos, como ben decía, a mellora de servicios básicos da nosa veciñanza e tamén unha mellora no que conleva o medio ambiente, non? Porque era unha obra que había vertidos á playa e continuamente tiñamos aí problemas, entonces era unha obra bastante necesaria. A execución desta terceira fase demorouse por unha serie de complicacións, dende a creba da primeira adxudicataria ata os problemas derivados do selado dun pozo o que estaban conectadas vivendas que xa pertencían ao termo municipal de Boiro. Foi unha obra moi complicada desde o primeiro momento. Ademais, a empresa que ganou a licitación, durante os traballos, quebrou, tuvemos que sacar outra vez, conseguir que outra empresa se fixera cargo do resto do traballo. Na verdade é que a obra en sí xa presentaba, era un proxecto moi complicado, precisamente porque quedou unha das partes, que era o selado de un pozo, que queda precisamente no lado da Pobra, e era por onde se producían os problemas de verquidos, dos que falou agora fai un pouco a concelleira, conseguimos que por fin, uns tubases dunhas casas de Boiro iban precisamente a ese pozo, estuvemos esperando para non producir persuicios ao Concello de Boiro, non? Entonces agora sí que procedemos a semana pasada xa a selar definitivamente ese pozo, de forma que os verquidos é imposible xa que se produzan. O investimento ascendeu a máis de 95.000 euros, incluindo a acometida a todas as vivendas do lugar. En Pontevedra, na parroquia de Xeve, comezaron este martes as obras de reforzo do firme da estrada PO 223, unha actuación posta en marcha pola Xunta que forma parte da liña de traballo para intensificar a conservación e o mantemento da rede viaria galega. De feito, a intervención forma parte dun contrato conxunto de máis de 2 millóns de euros para actuar en 6 estradas ao seu paso por 7 concellos: Pontevedra, Pontecesures, Valga, Ribadumia, Cambados, Caldas e Vilagarcía. Dende a Xunta explica que o obxectivo é priorizar a seguridade viaria, ademais de sumar cada ano novos kilómetros de estradas ou de aumentar a súa capacidade e funcionalidade. Este 2026 o Goberno galego ten proxectadas actuacións en máis de 160 kilómetros de estradas da súa titularidade, orzamentadas en máis de 16 millóns de euros só na provincia de Pontevedra.
Pois precisamente a necesidade de melloras nunha estrada do Concello de Pontevedra é unha das mocións que o PSOE levará ao vindeiro pleno da cidade. Os socialistas reclaman á Xunta que actúe na PO 224 que conecta o núcleo de Bora co de San Amaro en Barro. Demandan ao goberno galego un proxecto de reforma integral. É unha estrada cun trazado sinuoso, a verdade que bastante importante. Por unha banda o estado do pavimento, que está totalmente deteriorado, con fochancas moi importantes e moi pronunciadas en diversos puntos, especialmente nesas curvas, o que incrementa a perigosidade das mesmas, e ademais é unha estrada que carece dos máis mínimos elementos de seguridade vial, tanto para peóns como para conductores. Pedirlle á Xunta de Galicia que se amañe canto antes esta estrada e que non só se amañe mantendo a configuración e a estructura actual da estrada, senón que se lle dote de elementos de seguridade. En primeiro lugar, que se repoña evidentemente o pavimento, pero que tamén se dote de arcéns, se dote de sendas peonís e de sendas ciclistas. Os socialistas puxeron o foco no perigo que supón o estado desta estrada á altura do Pontillón do Castro. Puentes recordou que neste punto se desenvolven actividades deportivas con regularidade e que moita cativada acude a adestrar todos os días. A pesar disto, neste punto a estrada carece de beiravías, pasos de peóns ou as máis mínimas condicións de seguridade, segundo denuncian os socialistas. O voceiro do PSOE destacou tamén o intenso tráfico que soporta esta estrada cunha media duns 3.000 vehículos ao día que os conductores empregan como unha circunvalación do norte da cidade, conectando as estradas N550 e 541 de Santiago de Ourense. Iván Puentes incidiu en que modificar o trazado desta estrada non presentaría en principio grandes dificultades dende o punto de vista ambiental e social, xa que prácticamente toda ela discorre por terreo forestal, en moitos casos das comunidades de montes e noutros propiedades particulares, polo que non habería afectacións a vivendas. Outra das mocións que os socialistas levarán ao vindeiro pleno de Pontevedra será para propoñer a creación de aulas de estudo e salas de uso sociocultural en locais baleiros e edificios públicos da cidade. A intención é que o goberno local estude inmobles axeitados para acoller estas actividades, ben sexa pola vía da adquisición ou ben pola vía do alugueiro. A marxe das bibliotecas da universidade que abren en horario extraordinario durante o período de exames, pero non, por exemplo, os fins de semana, pois carecen de espazos axeitados para poder estudar, non? Que hai moitísimos locais en Pontevedra baleiros, aínda que non sexan públicos, que sexan privados, pero poden, en algún caso, pois poden ser pois poden ter as características a considerar para ser bensas de lectura, bensas de estudo ou ben salas de uso sociocultural. Traballar nos descriptores que traduzan a características as posibilidades destes locais para ir facendo unha bolsa de locais e espazos con posibilidades e que pouco a pouco o Concello pois se decida a ir adquirindo ou alugando este tipo de locais. E aínda en Pontevedra, o Concello comezará a implantar a recollida selectiva porta a porta de residuos para os establecementos comerciais. Afectará a máis de 1.300 locais, case 300 deles na zona monumental. Abrangue diferentes negocios do sector terciario, dende locais de hostalería, tendas de alimentación e moda, ata perruquerías, farmacias e oficinas. Os primeiros en testar este servizo serán os establecementos do centro histórico. Aquí a recollida porta a porta incluirá as 5 fraccións: cartón, vidro, resto orgánico e envases. Pola súa banda, na zona urbana, recolleranse orgánico, envases e cartón, coa posibilidade de incluir tamén o vidro naqueles establecementos que soliciten. O servizo iniciarase cada xornada a partir das 8:30 da tarde. A intención é que comece a funcionar nos vindeiros 15 días e irase adaptando en función de como avance a súa implantación. Despois deste prazo, retiraránse os contedores que hai na zona monumental, que se van sustituir por unhas liñas emerxentes. Estas estructuras provisionais estarán destinadas de xeito exclusivo á veciñanza, instalándose durante unhas horas determinadas para posteriormente seren retiradas, liberando así o espazo público da cidade. A implantación destas illas realizarase de xeito progresivo ao longo do mes de maio. Despois dun período de adaptación,
de que recolleremos porta a porta no comercial e retiraránse os contedores que hai na zona monumental. E pasaremos a instalar por horas o que chamamos illas emerxentes, que estarán unhas horas e se recollerán. Pero eso é para os veciños da zona monumental. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos falar da Festa do Maior do Concello de Noia que se vai celebrar o vindeiro día 26. Aquí seguimos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Daniel é un veciño de Vilagarcía que leva máis dun ano loitando para que o seu pai teña unhas condicións de vida dignas despois de sufrir unha neglixencia médica. Ingresou no Montecelo por unha pancreatite e ali administráronlle metamizol, un medicamento o que é alérxico, tal como figuraba no seu historial. Sufriu unha parada cardiorrespiratoria e quedou en coma. As consecuencias foron tremendas, dano cerebral con deterioro cognitivo e tetraparesia. Agora, a súa familia enfróntase a unha batalla co seguro o que lle reclaman 1,5 millón de euros. O 15 de xullo de 2024 marcará para sempre a vida de Agapito e o seu fillo Daniel. Nos cambiou a vida por completo. Ese día, con tan só 48 anos, o pai de Daniel foi víctima dunha neglixencia médica logo de ingresar no Montecelo derivado do Salnés por unha pancreatite. Al día seguinte de estar ingresado en planta, se le administra por error un metamizol que era alérgico e ya constaban. As consecuencias foron devastadoras. Le produjo un shock anafiláctico, el cual entró en parada cardiorrespiratoria prolongada, que fueron 15 minutos, y a raíz de ahí pues estuvo en coma 3 semanas, un mes en la UCI, daño cerebral severo, una tetraparesia espástica y una fascia de Broca que no puede comunicarse. Danos irreversibles que se traducen nunha discapacidade do 100%. No moviliza ni piernas ni brazos y no puede comunicarse. A nivel de comprensión comprende todo lo que se le dice desde hace un par de meses, pero eso, que no puede comunicarse, ni puede expresar su dolor, ni nada. Os informes do Sergas recoñecen o acontecido. No historial médico da víctima xa constaba esa alerxia porque xa tivera 2 reaccións previas noutros 2 hospitais galegos nos que estivera ingresado. En el propio informe del Salnés ya ponía arriba alérgico al nolotil y a la buscapina, y no sé si no lo miraron, no sé qué pasó. Ademais de ter que lidiar con esta dura situación, a familia enfrontase a unha batalla co seguro que reclaman 1,5 millón de euros, cantidade precisa para darlle unha vida digna a Agapito. Tenemos peritos médicos y todo que basan el daño de mi padre en torno a 1,5 millón de euros por lo joven que es, que tiene 49 años, y los cuidados que necesita de por vida. Su propio perito, el de la aseguradora, valora el daño en casi 900.000 euros, pero ellos la cortan a 200.000. Unha reducción drástica da indemnización porque baixan a súa esperanza de vida a 5 anos. Mi padre no tiene ninguna enfermedad terminal, lo que tiene es un daño cerebral, y nadie tiene una bola de cristal para saber la esperanza de vida que tiene mi padre. Nestes momentos o pai de Daniel está nunha residencia en Vigo, o que se traduce nun gran esforzo económico para a familia. Lo único que tiene mi padre es ayuda residencial, el cual la está pagando con un 98% de lo que él cobra, que es más, estoy pagando yo seguro de decesos, cremas para dermatitis, el propio Nemacasen que usa todos los días, que no lo cubre la Seguridad Social. Para facerlle fronte a todos os gastos, Daniel mesmo recorreu a vendas solidarias e crowdfundings. Me estoy haciendo yo cargo de todo a través de crowdfundings en mi cuenta de Instagram, que es Luchando por 1000 sonrisas de mi papá, ventas de pulseras, que también tengo alguna, y llaveros solidarios, y me voy haciendo yo cargo de todo como puedo. Daniel, así todo, amósase optimista, agarda que o caso se resolva pronto e di confiar na xustiza. Defende que detrás disto non hai números, senón un pai que precisa terapias e un fillo que necesita un respiro despois de case 2 anos de loita incesante.
Bueno, pois continuamos con outros asuntos. Autónomos de toda España deronse cita este martes en Vilagarcía no segundo Congreso Nacional de Relevo Xeracional. Trátase dun foro impulsado por UPTA no que axentes sociais, representantes institucionais e expertos puxeron sobre a mesa solucións ante o reto da remuda de emprego autónomo e a continuidade dos negocios. No Congreso abordáronse cuestións clave como a formación, a empregabilidade no rural ou políticas públicas para garantir a continuidade do traballo autónomo. Axentes sociais, representantes institucionais e expertos de todo o país participan dende este martes en Vilagarcía no segundo Congreso Nacional de Relevo Xeracional. Organizado por UPTA, trátase dun dos maiores desafíos aos que se enfrontan nestes momentos o colectivo de traballadores autónomos. Más de 600.000 autónomos y autónomas se jubilan en menos de 5 años en el conjunto del Estado. En Galicia, más de 40.000 pequeños negocios van a cerrar por el simple hecho de que sus propietarios llegan a la edad de jubilación, al merecido descanso. Polo que defenden dende UPTA hai que tomar medidas xa. Poner encima de la mesa elementos que permitan que miles de trabajadores que tienen que venir a nuestro país, de miles de trabajadores que se van a jubilar, de miles de personas que se tienen que incorporar al mercado de trabajo, lo hagan en buenas condiciones y lo hagan precisamente para poder seguir desarrollando economía. O encontro arrancou este martes e vai continuar este mércores. Polo foro pasarán distintos expertos e axentes sociais para propoñer solucións ante o reto do relevo e a continuidade dos negocios. Este non é un problema coyuntural, é estructural. É o resultado de anos de políticas insuficientes en emprego, formación, cohesión territorial e desenvolvemento económico. E aquí é onde entra tamén outra realidade clave, a migración. Nun país como Galicia, o retorno de galegos e galegas e a chegada de persoas de outros países é xa unha necesidade. Na inauguración tamén estiveron presentes as distintas administracións como actores esenciais pro impulso de políticas activas que garantan a continuidade do traballo autónomo. O primeiro, que as administracións autonómica, central, debemos ser facilitadoras da vosa actividade, e o segundo é que hai que buscar medidas concretas, é dicir, a diagnose témola, pero temos que buscar medidas concretas para poder afrontar os problemas que vos afectan, neste caso o relevo xeracional. Tede na Diputación un apoio sólido e un aliado leal, como altavoz, na medida en que apoiamos reivindicacións históricas do sector, como pode ser a reducción da burocracia ou fiscalidade. Como aliados, a hora de solicitar medidas que palíen incrementos de custos de operativa, como o recente alza de combustible, por citar un exemplo. Un apoio reivindicaron hoxe a todos os niveis, tamén dende o ámbito local. Estou seguro que haberá unha solución como houbo sempre en cada relevo e haberá que adaptarse a ela. Por exemplo, cos condicionantes actuais, difícil sería que aquilo que chamábamos a tenda de toda a vida poida persistir se non se adecua aos novos tempos e ás novas formas de vida. Pero non esquezamos que nin sequera a tenda de toda a vida foi no sempre, é dicir, toda a vida, porque antes houve outros modelos de negocio, de mesmo xeito que hoxe hai outros que só hai uns poucos anos resultarían impensables. Logo da inauguración oficial, a primeira conferencia correu a cargo de Joaquín Pérez Rey, secretario de Estado de Traballo do Ministerio de Traballo e Economía Social. E aínda en clave laboral, este xoves celebrarase en Boiro a terceira feira de emprego do Barbanza. Como nas edicións anteriores, terá lugar no Centro de Formación de Espiñeira, que acollerá diversos foros simultáneos nos que tomarán parte tanto empresas como entidades formativas e servizos de orientación laboral. Haberá en total 4 mesas nas que se abordarán, entre outros temas, o absentismo e o benestar laboral, a orientación profesional para estudantes ou branding. A xornada rematará cunha sesión sobre autoemprendemento en colaboración coa Asociación Boirense de Empresas, na que varios emprendedores darán conta da súa experiencia. As inscricións para participar xa están abertas, poden facerse a través da web municipal boiro.gal. Cambiamos de tema. Pontevedra acollerá o acto de entrega do Premio Xornalistas de Liberdade de Prensa que outorga o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia. Este ano galardoado é o galego José Precedo, del diario.es, que visitará a cidade o vindeiro 9 de maio para recoller o recoñecemento. O acto vai ser na Casa Consistorial.
O vindeiro 9 de maio, o xornalista galego José Precedo del diario.es recollerá en Pontevedra o Premio Xornalistas de Liberdade de Prensa. Con este galardón convocado polo Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, búscase recoñecer o seu papel en defensa do dereito ao segredo xornalístico ante o Tribunal Supremo. Foi no contexto do procedemento xudicial no que se investigou o fiscal xeral do Estado. Profesional rigoroso, independente, que defende un periodismo fiscalizador do poder, de facer unha defensa de toda a profesión, do periodismo que respeta e utiliza os seus procedementos e respeta o seu código deontolóxico, de elementos tan cruciais da nosa profesión como o segredo profesional e o respeto pola confidencialidade das fontes e da dignidade e credibilidade profesional que é a principal ferramenta que temos como periodistas. A cita será a partir das 12 na Casa Consistorial e o galardoado xa confirmou a súa asistencia. Un acto que o Colexio Profesional quere converter nunha festa do xornalismo. Un encontro profesional estea desde logo aberto a toda a sociedade, porque necesitamos tamén máis ca nunca explicarnos ante a ciudadanía, explicar o esencial que ese papel de intermediación e de fiscalización que ten o xornalismo, explicar como traballamos e explicar que finalmente somos intermediarios e intermediarias dun dereito que non é noso, que é de toda a sociedade, o dereito a ter información veraz. Nos seus 22 anos de historia, esta é a primeira vez que o galardón que recolle o legado do Premio José Couso se entrega en Pontevedra. Se unha cousa tivemos claro é que a información e o dereito á información dos pontevedreses e as facilidades para que os medios de comunicación tiveran información municipal, etc., eso foi primordial desde o primeiro momento, non? Este ano as outras candidaturas presentadas foron a de Mari Brus, correspondente xefa de ABC News na Casa Branca, e a Organización Xornalistas de Nicaragua. En edicións anteriores, outros galardoados foron o Sindicato de Xornalistas Palestino, Defende a Galega, Julia Otero, Jordi Évole ou Wikileaks. E seguimos agora con outro premio. O Consello Superior dos Colexios de Arquitectos de España acaba de dar a coñecer os proxectos finalistas os Premios Arquitectura 2026. Entre os 13 proxectos galegos seleccionados nas diferentes categorías destaca a rehabilitación e mellora enerxética da Casa Consistorial de Ribeira. Do proxecto realizado polo arquitecto José Carlos Seoane, o xurado destacou a acertada proposta escollida mediante unha dobre pela activa que funciona como galería atlántica en inverno e chimenea de ventilación natural en verán, transformando un edificio público sen carácter especial nun referente de eficiencia cultural cunha linguaxe neutra e propositiva. Os galardóns, que chegan este ano a súa quinta edición, daránse a coñecer nunha gala que terá lugar o vindeiro 9 de xuño en Madrid. O Concello de Noia abriu as inscricións para participar na Festa do Maior, que terá lugar o domingo 26 deste mes de abril no Polideportivo Alonso Rodríguez. O encontro, organizado en colaboración coa Asociación Club de Pensionistas de Noia, terá un custo de 15 euros. Poderán anotarse todas aquelas persoas maiores de 65 anos que estean empadroadas no Concello. Dende o Concello destacaron a importancia desta celebración, animando a todos os maiores de Noia a chegarse e participar nesta festa, un punto de encontro e de convivencia. Para máis información, os interesados poden dirixirse ao propio Concello ou no local do Club de Pensionistas situado na Praza do Tapal en horario de 10 a 12 polas mañás e de 5 a 7 polas tardes. Outes presentou hoxe a súa carreira pedestre. A proba organizada polo Concello en colaboración co Club de Atletismo Outes terá lugar o vindeiro 17 de maio, Día das Letras Galegas. As inscricións xa están abertas. O Salón de Plenos do Concello Outense foi o lugar escollido para a presentación da 17 Carreira Pedestre de Outes. A proba organizada polo Concello en colaboración co Club Atletismo Outes terá lugar o 17 de maio, festividade das Letras Galegas. Está sendo unha aposta forte e, queremos seguir nesta línea, que todos os eventos deportivos se vayan medrando e que sean desta índole, non? Con unha colaboración plena.
esperar e invitar a todos os interesados a participar o próximo 17 de maio nesta carreira. A saída e chegada da carreira, na que participarán todas as categorías, dende chupete a veteranos, está fixada para as 10 da mañá, dende a Praza de Galicia. Que é unha proba moi bonita e xa, bueno, ben xa con moitos anos digamos, de non cambiar o percorrido, porque creemos que é unha proba moi chula. Son 10 kilómetros que salen daqui da Praza de Galicia tamén, onde se concentra, digamos, o elemento central da proba, e despois vai e sube hasta a zona de San Orente, vale, que é o kilómetro 5, unha zona un pouquiño dura, pero que lle gusta moito aos corredores, porque, bueno, aquilo de ter que esforzarse un pouco máis. E despois a baixada sí que é unha proba espectacular. A baixada ven todo polo lado do río Tins, vale, e entra despois polo paseo e ven dar ao Conchido por baixo polo paseo do río Tins, e xa vos digo, é algo que invita a vir correr porque é chulísimo, vale. Aproveitarás ese día para realizar tamén unha nova edición das mini olimpiadas, con probas deportivas para os máis cativos nas instalacións municipais do Conchido. Surdiu un pouco para facer algo máis cos rapaciños pequenos que viñan pois acompañando aos pais, acompañando aos irmáns que viñan correr na carreira. Foi un evento a través do equipo de deportes, unha moi boa idea, sin dúbida, e que fai que os pequeniños, xa digo, desde 0 anos, o que sepa andar, pode acceder a estas mini olimpiadas que se fan dentro do campo de fútbol. As inscricións para a carreira xa están abertas, podéndose realizar a través da web de Cronotec, ata o vindeiro 12 de maio. Dende a organización agardan unha participación superior ás 400 persoas, unha cifra similar á da última edición. E Cambados acollerá este domingo as finais galegas de voleibol feminino. Os partidos vanse disputar no Pombal coa previsión de atraer ata o municipio multitude de seareiros. A partir das 10 da mañá arrancarán as semifinais. O primeiro encontro vaise disputar entre o Xap Cambados como equipo anfitrión e terceiro clasificado contra o Club Voleibol Santiago. É a cuarta ocasión consecutiva na que as cambadesas se meten nas finais galegas. A segunda semifinal que se vai celebrar a continuación será o primeiro clasificado, o Pontevedra, contra o cuarto, o Dompa de Ourense. A partir de aí terá lugar a rolda da tarde, a partir das 4:30, a loita polo terceiro e cuarto posto, e de seguido o encontro final pro segundo clasificado e o campeón. Na presentación fixeron un especial chamamento á veciñanza de Cambados a acudir ao primeiro encontro das semifinais para animar o equipo local. Dende o Concello animamos a que veñades todo o día, pero se podemos estar ás 10 da mañán para animar ao noso equipo e que chegue a esa final poder quedar co título aquí na casa sería maravilloso. Estamos moi contentos co Concello, cas facilidades que nos dá sempre, por eso volvemos, estamos moi contentos co desempeño do club local, porque estamos vendo que ten unha boa expansión, e que está facendo as cousas moi ben, que eso se ve nos resultados, que se ve nos xogadores convocados nas seleccións galegas. Somos un clube pequeno, pero en vías de crecemento, entón estamos moi contentas de que tanto o Concello que nos apoia en todas as ocasións como a Federación confiándonos para a organización deste evento, pois estamos, como vos decía, moi satisfeitos, moi contentos. E así rematamos, graciñas como sempre por estaren aí de contado o programa de Entrevistas Falemos.